Hola, son Tania, son de cuarto B del Instituto de Estar Adaia do Club Arao. E veñamos comentar este libro chamado Corredores de Sombras. Este libro trata sobre unha rapaza que vai de vacacións a un pazo a casa dos seus avós. E ali encontra nunha alfombra un esqueleto. Entonces ela quere investigar de quen é o corpo e quen asesinou a ese esqueleto. Vai preguntando ya unha serie de personas e ao final encontra o asesino e quen era o esqueleto. Os personaxes principais son Carla, Miguel, que era un pobre do pueblo Soutelo, o tío Carlos, que era o tío de Clara, Víctor, que era o pai de Clara, e Lourdes, que era a nai de Clara. O meu personaxe favorito foi Carlos, porque gustábame moito a relación que tiña con Clara, porque ella axudaba en todo, dáballe consellos, vale. Despois, Clara, no paso do tempo, tamén encontro amor en Miguel. Miguel era un chico pobre que no principio non se acercaba moito a Clara porque como era da familia do Soutelo, era rica, él non lle gustaban os ricos no principio, pero ao final vanse enamorando. A min o libro pareciome moi fácil de ler e ademais moi interesante porque me gustan moito os libros de misterio e desa chica intriga de que pode pasar ou que sucedeu nese tempo. O autor deste libro chámase Agustín Fernández Paz e publicou varios libros. Este que teño aquí, que se chama Noite de Voraces Sombras, que gracias a este libro fomos a Illa de San Simón, a Vigo, e este lémolo o ano pasado, estuve moi ben. Outro que teño aquí chámase Cartas de Inverno. Este, o único que queda é o amor. E por último, Tres pasos polo misterio. Bueno, pois espero que vos guste e para a próxima xa volvo a comentar outro libro. Chao!